O plan xeral de ordenación de Gondomar volve outra vez a estar de actualidade. Despois de moitos intentos, o actual goberno pois volve a sair adiante con este asunto e pretendendo facer a súa aprobación inicial, como xa manifestou, no vindeiro mes de xuño. Eu, antes de entrar en detalle ou de dar unhas pinceladas sobre como nos vemos este plan xeral, este novo plan xeral que agora se pretende aprobar, gustaríame dar unhas cuantas, facer ou aclarar uns cuantos conceptos previos que me parecen básicos, porque senón probablemente non se entenda moi ben o que quero decir. Eu creo que a ninguén se lle escapa que o plan xeral é o documento, eu creo que é o gran documento, o documento por antonomasia dun concello, o máximo documento que un concello pode aprobar. Digo isto porque, incluso máis que os orzamentos municipais, porque este é un documento que en principio se aproba ou se traballa ou se fai para ter unha vixencia importante no tempo e, en último caso, pois é o que vai a ordenar o territorio, que realmente é un plan de ordenación de territorio e, polo tanto, vai a fixar, vai a sacar, dar ou poñer plusvalías incluso naquelas propiedades que a xente teña e vai a deseñar o que sería o concello para o futuro, o concello que lle queremos deixar aos nosos fillos e o concello onde nos queremos vivir. Polo tanto, é un documento de suma importancia. Aquí está, pois, dende as alturas que van a ter os edificios, a protección que lle queremos dar aos ríos, os terreos que queremos que sexan para traballar para agricultura, os que queremos que sean de carácter forestal, os espazos verdes públicos, etcétera, etcétera, etcétera. É dicir, é un documento fundamental para a vida de un concello. Por ese mesmo motivo e por esa importancia que este documento ten, evidentemente pon en activo ou activa ou pon en guarda moitísimos intereses, non? De todo tipo. E eu creo que casi todos lexítimos, non? Intereses particulares, intereses urbanísticos, intereses medioambientais, de xente que quere respetar o medioambiente, intereses incluso especulativos, etc. E, sobre todo, polo menos na parte en que a nos nos toca como cargos públicos, estaría o interese público, non? Que tamén un plan xeral ten moito que decir en este asunto. Eu sempre digo que cando alguén ten, poñamos por caso, unha propiedade, por poñer un exemplo desto que estou dicindo gráfico que se vai a entender mellor, se alguén ten, poñamos por caso, unha finca de 10.000 metros na vila, poñamos por caso, cerca da vila, imaginade que esa finca de 10.000 metros que ata agora era rústica, de repente o pleno da corporación municipal, é dicir, os representantes públicos, decidimos facela urbana. É evidente que esa finca desa persona particular de 10.000 metros cuadrados que ata aí valía X, agora pasa a valer X multiplicado por 1.000, non? Ben, nese salto de valor, nesa plusvalía, lóxicamente ese propietario ten que ceder unha parte ao interese público. Por que a cidadanía representada polos concelleiros, neste caso unha corporación, quen lle dá ou quen lle pon en valor esa propiedade? Polo tanto, ten que compartir parte dese valor co interese común, co interese xeral. Eso é o que a nos nos toca como cargos públicos. Decir tamén que no que a tramitación do plan xeral hai variacións. Eu decía ao principio desta conversa que o plan xeral é o documento que aproba, o documento máis importante que unha corporación municipal pode aprobar no seu mandato, pero tamén hai que decir que xa eso non é tan así desde o momento que a aprobación definitiva dun documento deste tipo correspondelle á Xunta de Galicia. Antes da louga actual, quen aprobaba definitivamente o plan xeral era o Concello, agora que non aproba definitivamente é a Xunta de Galicia. Polo tanto, as potestades do Concello pois quedaron pouco ou bastante disminuídas.
En cuanto a tramitación, pois, como xa dixen, esa aprobación definitiva fai na Xunta de Galicia e o Concello corresponde a facer, polo tanto, o que sería a aprobación inicial, que eso implica e conleva, por un lado, a paralización de todo o que se estaba, de todas as licencias que se estaban concedendo ata ese momento, e supón tamén a apertura ao público, a exposición pública dese documento para que todo o mundo poida alegar a favor, en contra ou propoñer modelos, incluso modelos urbanísticos diferentes, non? Esa sería a aprobación inicial que lle corresponde ao Concello. Entre medias, entre a aprobación inicial e a aprobación definitiva, pode haber unha aprobación provisional tamén polo Concello de Gondomar en este caso, pero que a min non me queda claro si eso é obrigatorio facelo ou simplemente sería facelo nos casos en que despois da exposición pública houbera pois modificacións sustanciais do inicialmente aprobado. Ben, volvendo ou entrando máis ben no que sería o Plan Xeral de Ordenación Municipal de Gondomar que o Goberno Municipal propón, pois eu creo que hai, polo menos dentro do noso punto de vista, hai algunhas lecturas que xa podemos facer despois de estudalo máis ou menos ou con un mínimo de tempo, non? De entrada, temos que decir, ou teño que decir, que este é un plan xeral que está feito para un tempo que non se corresponde co tempo actual, para un tempo económico, podíamos decir, é un plan xeral que está máis ben pensado para tempos de cando a burbulla inmobiliaria, cousa que neste momento pois non ocorre. Decir tamén que cando nas únicas dúas conversas que en este período tivemos, falo desde 2010, perdón, de 2011, da primeira xunta que tivemos co actual Goberno Municipal para falar desto, tivemos só dúas reunións con eles, e na primeira reunión nos unha condición que lle puxemos que para nos é básica e fundamental e que, dende logo, non tiveron en conta en absoluto, era que un documento destas características, se queremos que saia adiante con un mínimo de garantías, debe ser un documento moi participado pola xente, moi participado polos colectivos sociais, veciñais, de todo tipo. É dicir, nos, naquela primeira reunión, propuxemos ao equipo de goberno que había que abrir previamente o debate un borrador con todo o momento veciñal e cos propios veciños. Eso non se fixo, co cual para nos este plan xeral nace xa cunha eiva importante, non? Que é a falta de participación, e poderíamos decir tamén que, en consecuencia deso, derivado diso, pois un déficit tamén importante de transparencia. Despois, é certo que os núcleos respecto do primeiro borrador ou da primeira proposta, mellor dito, de 2012, os núcleos rurais foron ampliados, foron algo máis ampliados. Ignoramos con que criterio, pero, dende logo, temos que decir que hai cousas que en esas ampliacións non nos gustan, porque siguen quedando incomprensiblemente vivendas fora deses núcleos e, pola contra, se incluyen outros núcleos ou outro tipo de edificacións cando menos que nos fan pensar de como foi levado adiante ese criterio de ampliación dos núcleos. Decir que hai algo que non nos gusta en absoluto e que non compartimos, que xa non o compartimos na proposta do 2012 e en esta moito menos, e é o que nas zonas rurais do Concello aparecen como plans denominados como plans especiais de ordenación dos núcleos rurais, que ao fin e ao cabo que veñen sendo son urbanizacións ou a posibilidade de crear urbanizacións encubertas no rural de Gondomar. E nos entendemos que o rural ten que seguir sendo rural, pero con servicios, evidentemente, porque o rural hoxe é sinónimo de calidade de vida e non o contrario. Polo tanto, levar urbanizacións ao rural de Gondomar, eso conleva de entrada distorsionar o que é a configuración dos núcleos e a propia vida do núcleo rural, pero ademais implica ter que levar unha serie de servicios en determinadas condicións que a día de hoxe o Concello de Gondomar aínda non ten nin medios nin posibilidades de facelo. E aparte, xa digo, o que é urbanizar
partes importantes do Concello de Gondomar. Vou dar un dato. A superficie total prevista para urbanizar no medio rural de Gondomar son concretamente 201.119 metros cuadrados. É dicir, que estamos falando de máis de 200.000 metros cuadrados que se van a urbanizar no medio rural de Gondomar de maneira intensiva. Isto non é ninguna broma. E, como decía antes, eu creo que este modelo xa non é viable e, ademais, está fora da realidade, incluso da realidade económica e social que neste momento temos no país, non? Como parte positiva da documentación que nos miramos, pois eu podría decir que, por exemplo, que a normativa urbanística, o que é o texto normativo, pois está bastante, bastante completo, o meu modo de ver, e incluso bastante ben explicado. E, bueno, eso de agradecer, sobre todo, cando haxa que dar licencias e que non haxa lugar a interpretacións interesadas ou raras por parte de quen teña que otorgar esa licencia. Ben, unha outra cuestión importante que tampouco é baladí do tema dos orzamentos, como todo mundo sabe, os orzamentos, ademais de do que a... Perdón, o plan xeral, ademais do que é a ordenación do territorio propiamente dite, como xa expliquei, hai unha parte económica moi importante, que é de onde van sair os cartos para facer para levar adiante, pois, dende viais, zonas verdes e toda a cuestión que de urbanización, de conseguir zonas públicas, etc., que o plan xeral conleva. Ben, isto no documento económico, na memoria económica do plan xeral, o equipo redactor valora en 9.100.000 euros, que gran parte vai a ir a conta da iniciativa privada que terá que urbanizar todo eso que lle toque, unha parte irá a conta da propia Xunta de Galicia, que sería encargada de facer algún tipo de viario principal, como a chamada circunvalación, ou parte da circunvalación da que les falan, e logo habría unha parte, que tampouco é pequena, que lle correspondería ao propio Concello, que estamos falando de casi 900.000 euros. É dicir, estaríamos falando de 870.000 euros aproximadamente, que serían os cartos que o Concello teria que poñer, pois eso, para expropiacións, para atender zonas verdes, etc., etc. Todo este financiamento ten un horizonte de execución de 12 anos, que non está como está a economía, tal como vai a economía do propio Concello, realmente mirámolo bastante difícil. E, sobre todo, porque a iniciativa privada, que sería quen levaría a maior parte do peso deste financiamento, pois vemos que neste momento non está para moitas alegrías, non? E logo, por último, quería facer un apartado específico dentro do que é o Plan Xeral de Ordenación Municipal referido ao que é a Vila de Gondomar, que é onde nós, sinceramente, llevemos máis pegas. A Vila de Gondomar, nós sempre dixemos que o Concello de Gondomar tería como tres patas, non? Na que habría que sustentálo. Unha sería precisamente un motor sería o polígono da pasaxe, outro que vai por libre, tamén como todo o mundo sabe, cun plan sectorial que tramita a Xunta, que está fora, quedaría fora deste plan xeral de ordenación municipal. Ese sería un dos motores económicos de Gondomar. Outro sería, por suposto, a Vila de Gondomar, e logo estaría o resto do Concello de Gondomar, pois con todo o que ten de patrimonio natural, histórico, artístico, medioambiental, os núcleos rurais, etc. E, por suposto, como xa digo, a Vila de Gondomar. A Vila de Gondomar é a día de hoxe, eu creo que é o único motor económico e social que ten, os máis importantes que ten o Concello, e, polo tanto, entendemos que habería que pararse máis con el e habería que darlle un tratamento máis mellor pensado, máis estudado, máis debatido e máis consensuado tamén cos actores económicos, sociais, políticos que dentro do Concello nos movemos, non? É unha proposta e un modelo urbanístico para a vila que nós non compartimos en absoluto, é irrealizable, é insostible, hipoteca o futuro de moitas propiedades incluso, e é de unha xestión moi complexa. Non se pode, por poñer un exemplo, vincular a unha zona a urbanizar unha zona de 40.000 metros, vincular unha zona de 20.000 de zona verde e a maiores un vial de dificultades económicas
dunha complexidade importante a súa construción e, obviamente, o que sería a propia urbanización dese ámbito, onde, ademais, hai máis de 20 vivendas. É dicir, eso é imposible xestionalo, entón é pintar por pintar algo nun papel que logo sabemos que non se vai a levar a cabo. Máis do mesmo pode ser tamén a circunvalación que les chaman paralelo ao río Miñor pola outra banda do río, que é algo que recolle do Plan Xeral do 97, é certo, pero que tamén estaba mal recollido e agora volvemos a caer no erro. Eso é unha que non resolve en absoluto os problemas de circunvalación de Gondomar e o que conlevaría sería probablemente un vial pola beira do río elevado e obviamente cun aterramento de consecuencias bastante imprevisibles polo tema das riadas, estéticas, etc. Non? Polo tanto, ese modelo tampouco sirve. Por non falar do tratamento que lle fan á Praza de San Bieito, todo ese entorno da gasolinera, etc., que nos vemos que habría que darlle un tratamento mellor, máis humano e que en absoluto tampouco sería contradictorio cos intereses da xente que ali vive. Ou outro que sería o tratamento da ribeira do río Zamáns entre a vila e a Meixeira, que queda tamén no limbo, tamén queda dunha maneira ambigua e tamén pensamos que en absoluto irrealizable. É dicir, a vila de Gondomar fixose unha proposta urbanística para sair do paso a sabiendas de que é irrealizable pola súa complicada xestión, pola súa dificultade económica para facela, pola falta de consenso coa xente e porque en todo caso é un modelo que simplemente colapsaría a vila e non lle daría, non faría da vila de Gondomar o punto de encontro e o motor que ten que ser económico e social, etc., do concello. Con isto, dende logo, con estes bimbios malamente se pode facer un cesto, un continente urbanístico para o Concello de Gondomar onde todo o mundo se poida sentir representado en ese modelo urbanístico ou recoñecible e onde se respete pois, o rural como rural, a vila como vila, a protección como protección, etc., etc. Realmente, se o goberno municipal o que pretende con este plan xeral é, unha vez máis, sacar un documento público, un documento deste calado para decir que facemos algo por facer e decir nos fixemos, pois francamente así non se tratan as cousas e isto moito me temo que haberá que discutilo con calma, falalo con moita xente, falalo cos movementos veciñais, cos representantes e cos actores económicos, falalo con todo o mundo para que ao final teñamos o plan xeral que Gondomar necesita e que Gondomar merece. E para non caer tampouco en erros do pasado, para evitar que o plan xeral volva a ser un arma política contra o adversario e para, sobre todo, para ter un concello do futuro que poidamos deixarlle a xeracións que veñan unha cousa cando menos, se non se pode edificar ou non se pode construir, pero polo menos planificada correctamente. Nada máis.